eran poetas, intelectuais, fixeran literatura, filoloxía e lengua española. Estudiaron os grandes libros e nos grandes manuais dos grandes escritores universales. Pero Nanín estaba por ali con eles e tiña moito máis que decir. Todos o admiraban ceguísimamente. A nos falaban, os nosos grandes profesores, a nos falaban nas clases de Eduardo Ananín. Incluso Zabal, cando saíamos, decía: e hoy hai un recital a la tarde, subiré la nota de los alumnos que asistan. Alá estábamos nos. En el que participará tamén un poeta moi interesante, Eduardo González Ananín. Ali conocín a Ananín por primeira vez, neses primeiros recitais tiña eu 17 aniños. Despois, vío por primavera no parque, paseando con López Cid, despois morreu López Cid, quedou con Víctor Campio e con Zabal. Despois veu o programa Rompecabezas de Cultura, e un día dixeron: ai, que facerme unha entrevista a este home que é moi interesante, que non dixo eu. Entón fomos á casa de Eduardo González Ananín. Ali estaba Carolina, que nos abriron as portas e tuveronnos na súa sala de estar. Uns auténticos amores. Respirábase o amor do que fala, a liberdade da que fala, a paz, o florecemento e a humildade. Ali estaba todo o que ele era. Era sublime, auténticamente sublime. Despois fixémoslle, efectivamente, un homenaxe no Liceo, e ali tamén estábamos nós. Estaba Xesús Alonso Montero, que vive admirado completamente aínda, Inés, coa poesía do teu pai, e que dixo en voz moi alta e rotunda: a poesía contestataria, a protesta, a poesía social de Ananín é a máis potente de Galicia. Así nos deixou, en silencio auténtico. Como todos sabedes, Xesús Alonso Montero é catedrático, foi catedrático de literatura, foi académico, presidente da academia, bueno, ninguén dubida da palabra dele. Era moi simpático, todos estamos, os coñecemos, estamos oindo a súa risa, esa alegría que tiña no semblante, ese apoiarte sempre, ese falar da súa Carolina e das súas fillas, das súas nenas. Era moi simpático. Un día preguntei: que tal andas, señora Ananín? Como andas? Como andas, Eduardo? E dixo: pois mira, non me dan medicinas para sanarme e tampouco para que morra. Así, sonlle un paciente moi seguro. Sonlle un cliente. Xa sabía o tema das farmacéuticas. Xa estaba facendo a protesta de toda esa fábrica que decías ti, Asun, e de todo o invisible virus e cousas que podían ser armas de guerras no futuro. A mí xa me falaba de todas esas cousas naquel momento. Realmente é un profeta. E agora, sí, vou ler. Alegato contra case todo. Amar. Mirar, mirar, mirar. Con los ojos del alma y ver tanta locura que abarca los reductos más íntimos de la conciencia humana. ¿Qué maleficio cósmico nos ha roto las fibras amorosas que mantienen la vida y la armonía en lo recóndito de nuestro corazón? La razón de vivir amando más y soñar con idílicos mundos donde reine solamente el amor entre todos los seres humanos y de otras especies. Que nuestro planisferio se embriague de amor, de paz y libertad. Esa será la meta que dignifique nuestro ser, no ser.